Bueno, entón, como está o equipo? Foi unha longa viaxe, primeiro adestramento aquí na Cidade Deportiva, como está o equipo para mañá? Bueno, ben, un pouco cansados, a viaxe foron moitas horas, ao final chegamos xa adestramos, entón, bueno, ese cansancio, pero, bueno, según pasen as horas, agora xa a rematar o adestramento, pois preparados para o partido. Que implica, pois, para o equipo e tamén para ti, xogar unha final e ter a posibilidade de gañar un título? Bueno, un título sempre é algo bo, sempre gusta, non? Creo que pois poder gañar a primeira copa deste campeonato para o Compos, pois creo que é algo que a todos nos fai ilusión, o primeiro título nacional do club, quitando as ligas de terceira, co cal, pois, bueno, pois con ilusión de poder conseguilo. O equipo vende unha boa xeira na Liga, a Copa tamén se vos deu ben hasta ahora, hai confianza para o partido de mañá? Sí, ahora mesmo estamos nun momento de confianza, sabemos que vai ser un partido moi complicado, vale, polo rival, polo campo, pola xente, non? Que vai apretar a favor deles, obviamente, tamén temos nós seguro xente que se despraza para axudarnos, pero bueno, creo que a idea, bueno, o que esperamos é pois redondear un pouco a Copa, que deunos moito a nivel mental e poder pechala da mellor maneira. O campo pódese asemellar a San Lázaro, entendo que eso tamén pode axudar para a hora de plantear o partido. Sí, un campo que vai estar nun excelente estado, polo que nos din todos, polo que vimos, co cal, pois, bueno, un aliciente máis, pois, poder ter un campo de, bueno, similar ao noso e que se vexe un bo partido. E do Extremadura, que o que destacas deles e onde poden estar as claves para sacar o partido aí? Bueno, eles creo que teñen un equipo feito para pelexar polo ascenso á segunda red, teñen xogadores de moita experiencia noutras categorías, o propio Callejón, non? Que foi o goleador da semifinal, que estaba xogando o playoff ano pasado a primeira red, e bueno, creo que está en defender ben e saber atacar os seus puntos débiles, ser agresivos con balón e a partir de aí, pois, manexar ben os ritmos do partido. Pois moitas grazas e moita sorte mañá. Gracias.